CESGA comezou a súa andaina alá no ano 1993, hai desto 15 anos, xa casi somos maiores de idade. É como consecuencia do acordo do Consello Superior de Investigacións Científicas e a Xunta de Galicia de constituir aquí en Galicia un nodo de coñecemento de supercomputación. Entón, deste xeito naceu o CESGA, que ten como misión o proveer de soporte de cálculo intensivo e comunicacións avanzadas á comunidade investigadora galega e do CSIC, así como aquelas institucións que o soliciten e que o acordemos. Os superordenadores tan grandes, isto sirven para hacer un montón de operacións matemáticas, non? Fan millones, billones, trillones de operacións matemáticas. Entón, para que vale isto? Pois no desarrollo de novos materiais, por exemplo, ou para a predicción meteorolóxica, ou para facer deseñar coches ou pontes. Fan falta resolver unhas ecuacións físicas que describen o problema que ao final tradúcense en un montón de operacións matemáticas. Pois ben, unha vez que están feitos esos modelos que describen o problema, métense no ordenador, o tema é un poquito complicado, pero métense aí, e agora é cousa de calcular, é como unha calculadora, pero que pode facer moitas máis operacións co que fai unha calculadora normal, non? No caso do superordenador que temos nós, digamos que é como un montón de ordenadores, o sea, un ordenador que ten unha persoa hoxe na casa xa pode facer un montón de cousas, non? Bueno, pois o que temos aquí é algo que é como combinar un montón de ordenadores dese estilo e facer que poidan traballar xuntos na resolución dun único problema moi grande. Neste momento, ademais, temos o compromiso de acadar a excelencia científica en investigación en ciencia computacional e abrir as nosas portas, as portas dos nosos recursos á comunidade investigadora internacional. Un superordenador objetivo non é resolver un problema que xa pode facer un PC igual en un día e facelo en un minuto. O objetivo non é ese, sino é facer un problema moito máis grande que non che podes plantexar nun PC. Tien un ordenador personal, un PC, digamos que determinados problemas dos que se fan aquí levarían moitos anos. Entón, os superordenadores, a función principal é esa, é facer que o problema do usuario, que é facer un cálculo moi complexo, se resolva canto antes. Dar unhas cifras de máis ou menos o volumen ou como é de grande, é o equivalente, ten máis de 2.500 procesadores, é como dicir, é como máis de 2.500 PCs. Pero non é só ese, que ten moita máis memoria. Se un PC ten 1 GB de memoria, nos aquí o que tenemos son 19.000 GB de memoria. É moito máis grande. O sea, e a la vez temos máis velocidade para operar cos datos, porque tenemos moitos máis procesadores, pero tamén tenemos moita máis memoria para poder traballar cun conxunto de datos moito maior. O Finisterrae ten un disco duro, o que pasa que non é un disco duro, é un disco duro moi grande feito cun montón de discos duros. Temos un sistema que é unha peza, que é un sistema paralelo de almacenamento, que isto o que se trata é que ten 800 e pico discos. Entón, hai unha capa software, un programa, digamos, que oculta que esos son un montón de discos e os ensina como un solo, moi grande. Este é un disco, bueno, a capacidade de máis de 200 terabytes ou 200.000 gigabytes. O CESGA é financiado actualmente pola Xunta de Galicia nun 70% e polo Consello Superior de Investigacións Científicas nun 30%. Neste inter estamos a piques de modificar estas porcentaxes, pasando a ser a Administración Central un 50% e a Xunta de Galicia outro 50%, sendo sempre o presidente da institución o máximo representante na Xunta de Galicia da investigación. Un superordenador como Finisterrae, digamos que está constituído por un montón de ordenadores, pero é que non traballan independentemente, están acoplados moi ben por unha rede de comunicacións que non ten nada que ver con que é internet ou que é unha rede local que ten as empresas. É unha rede de alta velocidade, pero tamén que permite enviar a información dun lado para outro moi rápido e sin parala. Entón, no superordenador Finisterrae é unha rede de comunicacións de moi baixa latencia que sirve para programación paralela, e digamos que todos os procesadores de Finisterrae poden estar traballando no mesmo problema. A acción importante que estamos levando a cabo
é a construción dunha nova sede para o CESGA, xa que esta evolución demanda máis metros cuadrados e outro tipo de facilidades que ata de agora non tiñamos, que para desenvolver unha boa actividade científica requírese tranquilidade, espazo, luz, etc. Esta sede localizarase no Parque Empresarial Asionlla en Santiago. Elí constituiremos un nodo do Parque Tecnolóxico de Santiago. Este edificio esperamos telo en funcionamento a remate do ano 2011. O tipo de problemas que hai aquí normalmente son químicos, ou matemáticos, ou físicos. Hai cousas bastante variadas. Hai tamén temas que teñen que ver máis co aspecto social, incluso non sempre cousa así moi científica. Se trata de que o importante é a cabeciña do usuario, é que a tecnoloxía sexa o que lle pode permitir resolver o problema, non o que lle plantese un novo problema. Un aspecto fundamental no deseño da máquina foi pensar na simplicidade. A máquina foi un diseño conxunto dos técnicos do CESGA e os enxeñeiros de HP, da multinacional HP. A máquina é moi complexa e a integración dun montón de pezas que hai que decidir como van, cada unha como se van acopladas para que traballen xuntas. Hoxe en día os superordenadores non se fabrican, digamos, partindo de cero, sino combinando tecnoloxías existentes, é máis unha labor de integración. Entón, xa te digo, nós tamén contamos co apoio, como sempre facemos, cos recursos dos expertos que existen na comunidade galega en cuanto a temas de computación. O CESGA ten un longo recorrido e un futuro realmente importante por diante. Acadar a excelencia científica requere grandes inversións e requere grandes custos tamén en persoal administración, persoal investigador de calidade. Isto é posible gracias á aposta da Dirección Xeral de I+D, da Consellería de Innovación e Industria da Xunta e o Consello Superior de Investigacións Científicas. Pero Galicia está á cabeza, dende logo do país, en supercomputación. Estamos a un nivel que non lle temos que envesar nada a un cidadán europeo ou incluso a nivel mundial. Temos uns recursos, aquí apostouse no seu momento por esta tecnoloxía. Esta tecnoloxía é importante, están vendo un montón de comunidades autónomas que isto é positivo, están facendo o mesmo, ou montando o mesmo. Entón, en este momento estamos moi ben posicionados. É un recurso que fai sentirse orgullosos aos seus usuarios, xa non a nós, senón aos nosos usuarios. Poden presumir de que teñen esta capacidade aquí en Galicia. Como estamos orgullosos do CESGA, pois tamén nos gusta enseñalo. Entón, é algo que se pode ver, é algo que se pode utilizar, ten que ser para investigación, pero podes utilizar. Poden utilizar os investigadores das universidades, digamos, pero tamén o poden utilizar os investigadores das empresas, non está pechado eso. Pódese visitar, e incluso moitas veces hai oportunidades de traballo que son abertas e que sería un placer atraer cada vez máis xente, a poder ser xente con moitas inquietudes e que poida plantexar retos novos para resolver aquí en Galicia e que nos permitan avanzar un poquinho máis aínda.